Este é o petroglifo que se descubriu o día 7 de decembro do ano 2017, 7/12 do 2017. Está ben o entorno, mirades o que fixo o lume, e no medio desta desesperación, desta miseria colectiva, neste caso, resulta que aparece unha xoia da arte rupestre de galega, dos 3000 e pico petroglifos que coñecemos, este está, non vou dicir entre os primeiros, está entre os 40 e 50 millores petróglifos que temos hoxe en día en Galicia. Por que estamos afirmando isto? Son entre 25 e 30 metros cadrados de superficie gravada, cando o que se representa en Galicia é arte abstracta, faise nunha pedra, non sempre, pero nunha pedra plana como esta mesa. Aí metes coviñas, combinacións circulares, si queres un laberinto, un reticulado. Que pasa aquí? É unha pedra que está inclinada e o que se está representando está transmitindo ou intentando transmitir unha mensaxe de poder. Hai que saber a clave. A xente que gravou isto e que frecuentaba este lugar, seguramente un santuario aire libre con pola cantidad de calidade do que hai gravado, coñecía este discurso iconográfico. Que é o que hai dentro? Dalle mellor algo que será o dibuxo. Ides mirar que gravo unha foto pasándola. Ben, dalle o plano xeral. Isto ten máis ou menos 6 por 5, estamos falando dunha superficie xa apreciable en cantidade. Ten unha agresión que temos que mirar que hai aquí, como si pasaran unhas cadeas, un tractor ou algo. Que hai aquí? Aquí hai uns, inda que non nos vas a mirar todos agora neste, isto, tirou Eloi as fotos nunha cámara digital e por un programa que hai Photoscan, pois uns filtros que se chaman Meslar, fai este tipo de reproducción así. Non hai intervención antrópica interpretativa do ser humano, é o que dá. O que pasa é que isto é millorable aínda, porque aquí hai un cabalo que non está desmirando, está desmirando pouco, aquí hai outro que non está desmirando nada, aquí hai dous que non está desmirando. Que hai aquí e por que é importante este petroglifo? Pola cantidad, os 25 ou 30 metros cuadrados que hai gravados, e despois é espectacular este metro cuadrado de aquí. Hai un équido, mirade, rabolán, lonco, orelliñas, non son cornos, non hai unha cornamenta extraordinaria como pasa cos cérvidos machos que se representan no resto da arte rupestre de Galicia, ou unha pedra que descubriu Cándido en Berdoexo que limpamos o ano pasado, unha pedra onde hai cervos e cervos cazados tamén, na pedra da Escorrega en Berdoexo. Isto é completamente esquemático, mirades que cunha liña fanlle rabo, lombo, pescozo e fuciño, é ultra esquemático, dúas rayas, catro rayas para baixo están as patas representadas e transmiten a idea de que hai un équido grabado. Despois hai outro estilo dentro do mismo tipo de motivo que é o équido, que é baleirar todo o corpo. Isto é moi escaso, hai casos, na Baixada da Barca hai un, por exemplo, é moi escaso na nosa arte rupestre, está o corpo completamente baleirado, o mismo tipo de rabo, está o corpo baleirado, e un terceiro estilo, ao lado, parece que está realizado a perfecto, un cabalo con doble liña, unha liña para o lombo, unha liña para a barriga, entón está lle dando volume. Hai tres estilos para representar o mismo animal. Observade que as diaclasas naturais, os diques de cuarcita que hai na pedra, dividen o campo compositivo, non hai casi ningún motivo que interfira, non sendo este équido de aquí. E despois, mirade estes dous animais da parte baixa, son dúas obras de arte. Mirade a mobilidade, o dinamismo que temos que intuir que nos demostra aquí un cabalo montado. E mirade que este cabalo que non está montado, isto é posterior, iso é, hai que ter moita experiencia de gravar équidos para chegar á condensación de que unha liña facerlle o rabo, o lombo, chegar ao pescozo, o fuciño, con outra delimitar as patas dianteiras e tal, e con outra liña, un cadrado aberto, facerlle a barriga e as patas. E despois ter o valor de que unha liña que non cerra aquí no cu está facendo un équido. Son obras de arte, de experiencia e do gravador. Pois ben, aquí hai dous estilos distintos, este con este, con este, con este, este. Este de aquí, e despois un que non estades mirando, que dicir, mira que está aquí no lado. Mirade que a parte central da superficie do gravado é este équido cazado. Si estades mirando, ten unha lanza no lombo. Ese non é unha representación dun home. Non ten cabeza, non ten pernas, que non están casi nunca, e non ten... Mirádelo aquí mellor. É a lanza, esta é unha fotografía nocturna, é unha lanza, ten as orelliñas marcadas, pescozo, fuciños, todo. Dai, outra vez, vai, favor. Este animal cazado, hai que esperar que o cace un home, o home está aquí. Dai a foto seguinte ahora, que é o antropomorfo, non é muller, neste caso, mirades, non sei se mirades ben, cabeza, tronco, ten tres pernas porque está sexuado e ten brazos aquí, non? É un antropomorfo como todos os antropomorfos que hai na nosa arte rupestre, que son poucos, o que hai na pintura esquemática de toda a península Ibérica. Dalle para atrás outra vez, por favor. E despois hai un segundo estilo que hai algún calco da parte deste, aquí. Hai outro segundo estilo que son cabalos en vez de de esquinas tan marcadas, redondeados completamente. Non sei se estades mirando aquí estes tres. Non hai o fuciño, aquí irían as crins, este o lombo, o cu, os cuartos traseiros, e que en vez de facerlle a liña exterior, alégrase todo o interior. É moi escaso e aquí hai nove équidos feitos desta maneira. Isto que vai ser o logotipo, non sei se do Concello das Neves ou de que, este é o cabalo de abaixo, aquí hai uns 25 cabalos, Manolo xa vai camiño de 35 équidos e 4 ou 5 antropomorfos. Hai un home aquí diante moi esquemático, hai outro aquí, outro montado terceiro, hai outro sexuado que aquí non se está mirando, que está por aquí, hai un home coas pernas abertas sexuado tamén, temos algún dibuixo por aí, e hai un pouquiño de arte abstracta, un circo simple, outro circo simple, dous circos con coviñas dentro, coviñas ciscadas por todo. É normal que nestas grandes escenas de caza pasa na Laxe da Sartaña no Porto do Son, pasa no Outeiro dos Lameiros en Baiona, no Naval de Martiño. Isto é o mellor petroglifo do mundo, está en Baiona, onde iba a estar, está descuberto por un compañeiro do IEM no ano 88, estamos de 30 aniversario dese descubrimento ano que vén, aquí hai máis de 90 équidos. Estades mirando aquí a universidade, isto non o cita nunca, porque o descubriu xente do IEM, porque publicou o IEM, non sabe por qué, pero isto é o mellor panel de arte esquemática de toda a península ibérica. Ademais, isto que estades facendo aquí foi un labor que levou a dirección dela, levou aquel home alto que está ali, Bruno, que foi feito cun escáner 3D por xente asturiana que se dedica a estudiar covas. Isto, o horror vacui que se di en arte, horror, medo a deixar un centímetro cadrado baleiro, isto é o paradigma dese horror vacui. Nós, o primeiro dibuixo que publicou Costa Berna púxolle 40 équidos, no que publicamos nós no ano 2007, cando fixemos a musealización deste sitio, a simple vista, aínda non existía fotogrametría, había 70 cabalos e aí podedes contar 90. E aí, mirades este cabalo aquí montado, lémbramos o este das Neves, é o mesmo. Mirade este de aquí, mirade, é máis parecido aínda co das Neves. E das Neves a Baiona hai 40 quilómetros, pero que vamos a Cardielos, hai un exactamente igual coa lanza dirixida contra un óvalo que hai alí. Bueno, mirades este home aquí armado. É que isto é impresionante, este panel. Pois é o mismo discurso nas Neves, que en Baiona, que en Viseu, que en Laxe na Coruña. Este petóglifo, por exemplo, está do outro lado do río, en Camiña, en Lañelas, a freguesía de Lañelas, chámase espectacular, chámase a Laxe da Chá das Carballeiras, e o mesmo estilo cos baleirados que hai aquí. Se estades mirando este, sobre todo, que é a figura principal, que está como de aquí, está cazado, aquí está o antropomorfo, o can trabándolle no pescozo, outro cánido aquí, seis cánidos aquí debaixo, e despois está un home intentando axudar, e hai máis é moi parecido ao que tedes aquí e ao que temos aquí en Taboxa. Iso que ao lado, que é moi importante tamén, hai este animal, que é o cabalo máis grande que hai hoxe en Galicia grabado, está nunha pedra a 2 metros, 3 metros. Aquí están as pegadas desa máquina que non sabemos o que é. Pois, inda que parece que non, este é o rabo,. Liña cérvico-dorsal, ven hasta aquí, un fuciño pequeno, orelliña pequena, dúas patas de atrás, e as de diante esta e esta que lle cortou a máquina esa dos nematodos. Mirade o dibuixo aquí, non? Pois non está a escala aquí. Isto a tamaño real ten case un metro. O animal este, nunca mellor dito. E en riba, sin embargo, hai outro baleirado. É do estilo igual do petróglifo do lado. Rabo, pescozo, as catro patas, está o corpo baleirado, unha técnica moi pouco usada por Galicia adiante, e que o centro vai estar aquí nas neves. Non hai ningún petróglifo de Galicia con 10 séculos baleirados e máis deste tamaño. Enséñame a foto principal. E no centro hai un équido que é espectacular. A ver se o ve, se mirades comigo. Mirade esas orelliñas de aquí. Ven o fuciño, pescozo, ven o lombo por aquí, veñen as patas hasta aquí abaixo, a barriga, patas hasta aquí, míranse mal, e ten un rabo aquí enorme que casi non casa, e pois ten a superposición, ou hai un problema de superposición aquí, porque dá a impresión de que lle sale un ramal aquí, unha cincha, non miradla, como se fora a encabezada do cabalo. Claro, se ten encabezada, terá que ter o xinete aquí. O problema é que o problema de superposición borrou ou non o temos claro.